moi bo día a todas e todos. É un placer estar hoxe aquí tamén acompañado para presentar a campaña Xuntos da Man, que é unha campaña centrada na promoción do deporte e dos hábitos saludables, pois impulsada por dous referentes do deporte na provincia e na cidade, como son o Breogán e o Club Deportivo Lugo, que probablemente son os dous buques insignia, non? Hai moitísimo deporte nesta provincia, pero son aí os dous clubes máis grandes e con máis masa social e acompañados da vicepresidencia da Diputación de Lugo, pois imos pôr en marcha, pois, como decimos, esta campaña na que tanto parte do seu representación institucional, como vemos hoxe que están aquí os presidentes, pero tamén farán un oco os técnicos e os xogadores dentro desa axenda competitiva tan exixente, pois para levar a cabo esos actos de promoción do deporte, de hábitos saludables e tamén algún acto cultural. E para contarvos un pouco máis desta campaña, pois acompáñanme José Antonio Caneda, presidente do Club Baloncesto Breogán, e Tino Saqués, presidente do Club Deportivo Lugo, e xa sin máis, pois cede a palabra a José Antonio Caneda. Gracias. Bos días. Fai aproximadamente 2 anos que nos chegamos á presidencia do Breogán. Ao pouco de chegar encontrámonos con Tino na Plaza Maior, acórdome daquela. Empezamos a falar algo de facer xuntos. Tiñamos algunha idea, porque a fama que tiñamos os dous equipos falábase e dicíase que estábamos estrellados e eso era mentira. Consecuencia, todo o mundo decía ou falaba casi todo o mundo dos problemas que tiñamos e eso era verdad. Entonces, naquele momento coincidimos que calquera pode ser socio do Lugo ou pode ser socio do Breogán e non por eso pasa absolutamente nada, non temos por que estar estrellados. E coincidíamos en que podíamos axudar a facer algo en común. Na despedida dos dous foi cando surxiu a idea de darnos a malla despedida de poder facer algo todos os dous xuntos e surxiu a idea de Xuntos da Man. A primeira actuacións materializábanse na celebración dun partido. Esa idea primitiva, e fai 2 anos máis ou menos, estivemos aquí defendendo os dous a mesma idea. Sin embargo, surxiu o problema de todos conocidos da pandemia e aplazouse a idea. E esa idea non é outra que orgullo de representar a Lugo e a provincia de Lugo. Representamos a 2 equipos con gran implantación, tanto na cidade como na provincia. É un orgullo adicar esforzos xuntos para poñer en valor que as actitudes e comportamentos deportivos pagan a pena. Do mesmo xeito que paga a pena estudiar, ser solidarios, traballar en equipo en todos os ámbitos da vida, en donde os nosos xogadores queremos que sexan líderes do exemplo. Agradecemos ante todo a Efrén, o cal acolleu con entusiasmo desde o principio, desde fai 2 anos, este proxecto solidario, donde o obxectivo é fomentar valores, hábitos deportiva e de vida sana. Novamente, gracias Efrén, gracias Tino, e gracias a todos os que se implicarán neste proxecto para facer equipo, para facer un Lugo millor e solidario. Gracias. Estamos unha vez máis aquí co proxecto Xuntos da Man. Hubo un punto seguido, porque evidentemente polo camiño apareceu e xurdiu o confinamento e este proxecto quedou como medio en stand-by, aínda que realmente non é así, porque os nosos xogadores, os nosos deportistas seguiron sendo exemplo e referente, non? Tanto o Breogán como o Club Deportivo Lugo, xunto coa Diputación Provincial de Lugo, pois tuvemos o obxectivo de fomentar os hábitos deportivos e saludables e os valores propios da súa práctica. Bueno, na vida sempre as xeracións, os máis xóvenes,
buscan referentes, buscan modelos, buscan ídolos que seguir, non? E que é mellor que os deportistas, os nosos deportistas, sean ese modelo, porque xa de por sí o deporte é atracción por máis xóvenes, se miran moito neses deportistas, non? Co cal, a forma deles de competir, de obrar no día a día, é por decir así, unha ruta a seguir, é un referente pos máis xóvenes. Entonces, é o que temos que tratar de continuar esa labor, todos os que estamos no día a día, tanto no deporte como noutros ámbitos, que eso sexa así, non? Que os hábitos saludables, o comportamento, o respeto, a solidaridade, a empatía, todo isto que nos axuda a facer unha sociedade mellor, pois ten que estar aí. E realmente temos que facer que eso viva no ambiente, se respire, e sobre todo no ambiente deportivo, non? Co cual, eso, si as novas generacións, que ao final son o futuro da nosa sociedade, se impregnan de todos estes valores, de todos estes hábitos, van a trasladar a vida familiar, a vida laboral, a vida social, e creemos que eso é fundamental, e que mellor que ter os embaixadores de todo isto os nosos deportistas, non? Porque evidentemente venos na televisión e no día a día sempre están pendentes deles, dos éxitos que acadan, e ao final os éxitos na vida son éxitos de equipo. Un só non podía sacar adiante e chegar ás metas ás que se chega. Co cual, en todos os deportes, a men de que sean máis numerarios ou menos numerarios no equipo, o éxito sempre do equipo, e o traballo ten que ser o equipo. Co cual, isto de ir de xuntos da man, nos parece unha campaña espectacular, unha campaña que non vai parar, unha campaña que vai seguir no tempo, no discurrir, tempada a tempada, este en vigor a campaña ou non, nos nosos corazóns esa campaña ten que seguir estando aí. Co cual, todas estas accións que estamos a facer, como a que comentou Caneda, como outras que, se a pandemia non lo permite, como visitas aos centros educativos ou centros deportivos ou outros equipos da nosa cidade, de outras especialidades, todo eso vamos a tratar de levar no día a día e preparar accións que mentalicen as nosas xuventudes de que hai que ter hábitos saludables, hábitos deportivos e, evidentemente, ter uns valores para todo eso levarlo adiante. Co cual, nos parece unha campaña espectacular e unha campaña que vai seguir viva. Pouco máis, gracias a todos, gracias a Caneda, gracias á Diputación por todo o que está a facer en pos do deporte, dos equipos que estamos a competir na provincia. Pouco máis. De verdad que estamos encantados de poder seguir facendo e traballando en pos do deporte lucense. Pois moitas grazas polas palabras, Tino. Como ben comentaban ambos os dous presidentes, pois esta campaña de Xuntos da Man nacía xa na tempada pasada, tristemente golpeada a sociedade por a pandemia mundial, pois quedou, como ben decían, non olvidada, senón en stand-by, pero como di o título da campaña, Xuntos da Man, avanzamos hacia unha situación mellor na pandemia, e que hoxe estemos de novo aquí xa é unha boa noticia, porque as cousas van mellorando, máis lento ou mellor do que quixéramos, pero estamos nunha situación mellor. Polo tanto, creo que iso xa, o propio motivo de que hoxe estemos aquí de novo con isto, é unha boa noticia para todas e todos. Esta campaña vai contar con a páxina web, que é xuntosdaman.gal, a través da que daremos difusión de todas esas programas, actuacións que desgranaban un pouco os presidentes, e a través dela, pois tamén as asociacións, AMPAs, centros educativos, pois van ser a vía de contacto para solicitar algunha desas actividades,
e irase facendo un calendario adecuando o calendario competitivo, como decíamos ao principio, pois para que podan estar xogadores e corpo técnico, pois, bueno, non podemos facer un calendario previo, senón que según as solicitudes, pois iremos adaptando para que eso poda ser adiante. Vanse levar a cabo de accións por todas as comarcas da provincia, a idea, non? Un dos leitmotiv, non? Que estes clubs que son o buque insignia e os aficionados de Lugo cidade, pois tamén ir aumentando ese círculo e que todos os que somos da provincia de Lugo, pois que o sintamos nosos, non? Que creo que tamén o sentimos, os de Sarria e todos nos sentimos do Lugo e do Breogán, pero ir traballando neso tamén é un dos obxectivos desta campaña e o que temos moi claro é que o impacto decían tamén os presidentes, para as nenas e os nenos de que cheguen referentes como poden ser calquera dos xogadores que están vendo na televisión e lles falen, bueno, pois desos valores do deporte, desos hábitos saludables, pois é algo que vai deixar unha impronta nos máis pequenos e que lles vai poder poñer a semente, bueno, pois de todo o positivo que ten o deporte e que os clubes que están a competir en primeiro nivel, pois aparte desa competición que é moi importante, pois tamén fagan esa difusión dos valores máis bonitos do deporte, non? Do deporte de canteira e dai pois esta campaña que as tres partes implicadas, ambos os dous clubs, os representados por o presidente e a propia área de deportes, pois a verdade é que nos gusta moito e é unha das partes deste contrato de patrocinio que temos con as dúas institucións que máis nos gusta, non? Entón, bueno, para min hoxe é un día feliz, como decía ao principio, porque retomamos esta campaña, temos moita fe posta en eles, imos tratar de espallar esos valores que tamén representan tanto o Clube Deportivo Lugo como o Clube de Baloncesto Breogán. E agradecer aos dous presidentes que hoxe me acompañaran aquí para presentar isto e nada, imos dar moitas noticias alrededor deste Xuntos da Man e ademais é un nome que eu creo que para tempo de pandemia pois que tamén é un nome ben bonito para sair todos destos Xuntos da Man. E pola miña parte nada máis, deixamos abertos a si queredes facer algunha pregunta a calquera dos que estamos na mesa. Digo, que balance faz destas 6 primeiras xornadas do campeonato? Bueno, pois o balance é positivo, quizás máis positivo en sensacións e en comportamento como equipo, que vemos que estamos competindo ben, nos falta a veces esa pizquiña de sorte para levarnos os puntos, pero realmente contentos como se está a desarrollar. Quizás mereceríamos algún puntiño máis, pero, bueno, escaparnos, xa os apañaremos polo camiño. Falaste coas lesións, non? Operación de Carrillo, xente ainda sin debutar, como Juanpe, como Alberto Rodríguez, como Alex Pérez. Sí, a verdade é que o comenzo de Liga a nivel de lesionados é importante, pero, bueno, iremos recuperando pouco a pouco e iránse sumando e de seguro que chegarán en forma a tempo para apoiar o equipo e conseguir os resultados que buscamos. Para Amato, presidente, a afición, a implicación da afición nestes dos primeiros partidos, imagino que estará satisfeito. Que número de abonados ten Arestora o clube? Estamos en torno a 3.000, non sei, 200, non se podría dicir, porque acabo de chegar de viaxe, pero por aí andaremos. Seguindo o tema da afección, un pouco fío desta rolda de prensa, que plans, que proxectos teñen en mente dentro do Clube Deportivo Lugo precisamente para captar máis masa social, porque sodes un dos clubes que menos masa social, que menos afeccionados ten. Bueno, pois a verdad que seguimos a traballar como sempre en que haxa máis abonados. Realmente fixemos a campaña esta para o tema da provincia, para que tuveran un precio especial en base a mitad de partidos. Bueno, vanse sumando, pero que pasa que isto, como todo, penso que según vayan vendo xugar o equipo, que levante expectación e que os resultados tamén vayan chegando, entendo de que a partir de aí seguiremos sumando e incrementando a avance.
Está sendo un ano moi complicado polo tema tamén do límite salarial, recoñecido o director deportivo tamén en rolda de prensa. Cando o Club Deportivo Lugo levaba 3 puntos de 15 nesa xornada ante o Huesca, tiñamos todos postos a mirada nesa cifra, porque sabíamos que con esa cifra xa se foran outros adestradores antes. Atopou o Club Deportivo Lugo con Rubén Albés a estabilidade? Bueno, primeiro dicir que os entrenadores non siguen ou deixan de seguir porque haxa máis ou menos puntos. Evidentemente é unha suma de factores. Bueno, podes levar poucos puntos, pero se o equipo ves que está competindo, se o equipo está integrado, se ves que todos van a unha, pero non temos ese punto de sorte, non nos vamos poñer nerviosos. Co cual, o de seguir ou non seguir un entrenador non é cuestión de resultados.